Portos de Galicia está a piques de adxudicar un proxecto de máis de 3 millóns de euros para a mellora da eficiencia enerxética nas redes de alumeado de todos os portos de titularidade autonómica. Está a punto de adxudicarse un proxecto de licitación por máis de 3 millóns de euros para modificar todas as luminarias exteriores dos portos, buscando pois un aforro na enerxía. Aquí, en concreto, para o porto de Ribeira, será unha inversión de máis de 340.000 euros, a que se suma a inversión no porto da Guiño de máis de 70.000 euros, e se sumamos todos os portos do Barbanza, pois estamos a falar dun millón de euros, de máis dun millón de euros. Ademais do aforro económico e enerxético, o novo sistema permitirá reducir a contaminación lumínica a través de sensores que adecúan a intensidade ás necesidades reais de iluminación. Además del cambio por LED, que tiene un ahorro energético considerable, también le hemos metido una capa tecnológica para poder regular el control de todas las luminarias y así ahorrar todavía más, ¿no? Aparte del tipo de iluminación, el poder controlarla en el tiempo y tener la menos contaminación lumínica posible. O alcalde e o patrón maior quixeron agradecer este importante investimento que contribuirá a mellorar a ordenación portuaria, o tempo que se iguala o alumeado portuario co resto da rede municipal. Temas de energía, do forro de energía, e máis vai a corresponder moito a ordenar un pouco o puerto pesquero, non? É bo comprobar que un concello que foi o pionero en Galicia en que todas as súas luminarias foran LED, pois nos vayan acompañando as administracións, polo tanto non só vai a ser un caso de eficiencia no que é o gasto de enerxía, sino tamén un pouco homoxeneizar todas as luces do concello, non en vano o porto é unha parte integrante e básica do noso concello.